Boas noites, moitísimas gracias a todos. En primeiro lugar, Enrique, permíteme que empece dando as gracias a todas as veciñas e veciños de Tui que nos dan unha oportunidade de falar con eles. Nun momento dos máis bonitos da vida política, que é cando se acercan unhas municipales. Os que nos gusta a política, cando chegan as eleccións, é como cando chega a final dun campeonato. É o momento no que hai que dar o millor que ten cada un e é o momento no que temos que poñer riba da mesa aquelas cousas que teñen que xenerar a confianza das mulleres e dos homes que teñen que ver en nós solucións para os problemas que se plantexan. Enrique, permíteme que lle dedique solo un minuto á labor que está facendo o partido na provincia, Modesto. A unha labor nunha provincia que está conseguindo algo que a min me parecía imposible fai 4 anos, que era superar en caciquismo a provincia de Ourense. Con Louzán á cabeza, convertindo esta provincia, Pontevedra, decíamos, no, estas son cousas da Galicia interior, donde ali é que son todos así, moi maiores. No. Aquí a política de Louzán está perdendo cada vez máis crédito en ética, en comportamento, e con Feijóo debaixo da sala de Louzán volven os comportamentos que todos creímos que estaban erradicándose. Enchufar a todos os familiares, os amigos, diñeiro solo para os da súa corda, comprar voluntades políticas, gastar o diñeiro no que non fai falta e despois predicar ética e austeridade. Modesto, eu creo que a labor que estamos facendo, tío, decías ben, nos parten a cara con unha certa frecuencia, pero nós estamos para defender aquelas cousas nas que creemos. Eu creo que hoxe é un día onde en Tui temos que poñer en riba da mesa unha proposta. O Partido Popular, dende que chegou ao goberno en Galicia e cando hai eleccións municipales, se vos fixades, Enrique, verás que eles non queren falar de política. Eles non queren falar de Tui, non queren falar dos problemas das mulleres e dos homes de Tui, nin de Galicia. Cando Feijóo estaba na oposición, decía en 45 días o do paro arreglámoslo. Cando chegou ao goberno e alcanzamos, encabezamos o crecemento do desemprego de toda España, Feijóo dice, eu non teño competencias en políticas de empleo. As mulleres e os homes de Tui saben moi ben o que se van a xugar, pero temos que axudarlle a recordarlle que o lunes 23 de maio non decidimos se se senta no sillón da alcaldía Zapatero, Rajoy, Feijóo ou Louzán. Vai se sentar o home ou a muller que elixamos para alcalde. O home que vamos a ver todas as mañás, que vamos a ver todos os días, e a persona que temos nós que xestionar os problemas desta vila, desta cidade. Enrique, eu creo que os que estamos aquí, que evidentemente dunha maneira ou doutra facemos un xesto de confianza para vir escoitarte a ti, o que esperamos é unha proposta de xestión e de confianza para Tui. Crear un equipo que este nos problemas das mulleres e dos homes. Eu, sempre digo con respeto a todas aquelas formacións políticas, eu vexo, conozco, estuve traballando como conselleiro en Tui e vin que permanentemente os problemas das mulleres e dos homes de Tui non era o primeiro que chegaba á mesa da demanda, non? Vemos como, hombre, é lexítimo, todos temos que vivir de algo, pero hai que vivir do traballo dun, non do traballo dos outros. En esta cidade, os problemas personales, os intereses personales, van moi por diante dos intereses colectivos. Hai que crear unha oportunidade, creo que a vas a crear, e a vamos a crear unha oportunidade que non se xestiona solo con un candidato como Enrique, nin con un equipo. Se xestiona se somos capaces de poñer de acordo a dúcias, a centos de mulleres e de homes e decidir cambiar un modelo de acción política. Un modelo que non pode basarse no personalismo, nos intereses personales ou na política de xestión de amigos, socios e demais cofradía. Nós temos que estar nos problemas dos ciudadanos e hoxe os problemas dos ciudadanos, Enrique, o sabedes ben. O principal problema da xente é topar empleo. O principal problema da xente é a sanidade, a educación, a política económica, que os comercios funcionen, que as infraestructuras funcionen. E aí é onde eu creo que van a topar unha persona como a ti, que vades a crear un equipo para sacar isto adiante. Vamos ir a unhas eleccións onde o principal son as municipales, onde o principal é o Concello, pero vamos facer nun momento en que Galicia
a Galicia lle están pasando cousas que van a incidir directamente na política de Tui. E por que van a incidir? Porque levamos xa máis de 2 anos con un goberno en Galicia que decidiu que el non ten que gobernar este país. Decidiu que, na mesma maneira que aumentan as listas de espera, hai un dato que eu permitídeme que vos lo conte, non porque parece que o que está pasando é unha situación cataclísmica. En Galicia, sabedes que somos 2.700.000 habitantes. Xa hai máis xente cobrando pensións e no paro que traballando. E esta é a primeira vez que pasa desde fai moi pouquiño tempo. En Galicia xa encabezamos, éramos os que mellor resistíamos no ano 2009 as políticas de empleo e xa somos os que vamos á cabeza da política de desempleo. Estamos tendo un recorte de dereitos que nos teremos que plantar, que temos que dicir que xa non vale con salir moito na televisión, falar de maneira moi rimbombante e dicir que todo é por culpa de alguén. Non pode ser nin podemos permitir que os galegos e as galegas nos fagan recortes na política dos medicamentos. Resulta que dende fai casi 2 meses os enfermos de Galicia teñen 430 medicamentos menos que os enfermos de toda España. E sabe moi ben Modesto que digo aí unha batalla que afortunadamente conseguiu que o Tribunal Constitucional faga que, a partir de xa, volvamos a ter os mesmos dereitos que o resto dos ciudadanos. Non é un problema de consumir medicamentos xenéricos, en eso estamos nós. É un problema de recortarlle dereitos a un ciudadano de Galicia con respecto a León ou a Asturias ou a calquer comunidade. Nós temos que traballar moito, Enrique, e o vamos a facer. Pero os primeiros para quen temos que traballar, para quen son? Para os 248.279 homes e mulleres galegos que están no paro. E non é normal que teñamos un presidente que diga ahora eu non teño competencias en política de emprego. 2.300 millóns de euros, 2.300 millóns de euros todos os anos ten este goberno para políticas de empleo, políticas económicas, políticas de incentivación de toda a actividade económica. Que pasou? Que hai un problema moi gordo. Temos un problema moi gordo en Galicia. Que a Galicia falle falta un presidente que pense en Galicia. Un presidente que arregle problemas en Galicia. E non un presidente que, aparte de non arreglar os problemas de Galicia, lle xenera permanentemente problemas a este país. Hoxe acaba de salir un dato que permitidme que teño que falar del, porque que é increíble. O tema das caixas. Esa campaña mundial é que hai unha campaña contra Galicia. Cando ayer falar a Feijóo e o seu grupo de goberno, parece que hai unha oficina en Wall Street, outra en Bruselas e outra en Madrid, donde están todo o día traballando a ver como fastidiamos a Galicia. Non hai ningunha oficina contra Galicia. Hai un país que se ten que valer por sí mismo. E cando se fusionaron as caixas, con unha política absolutamente capitaneada por o tema de Feijóo, resulta que ahora saliron as contas. E que nos dicen as contas? Nos dicen as contas que para sanear a Caixa de Galicia, a nova Caixa Galega, fan falta solamente 2.622 millóns de euros. 2.622 millóns de euros. Pero non o dice o Partido Socialista, ni non dice Zapatero, o dice o Banco de España. E o que non pode ser é que cando o Banco de España di unha cousa que nos gusta, decimos, hombre, é o Banco de España. E cando di unha cousa que non nos gusta, decimos, pero que di este Banco de España? Hai que facer país, hai que traballar todos os días, pero non a costa de engañar a xente, non a costa de sacarlle os medicamentos, de sacarlle os libros de texto gratuitos. En 2 anos, 6 de cada 10 personas que tiñan os libros de texto gratuitos, ahora xa os teñen que pagar todos os meses. O tema da lei de aguas, vamos rebaixarlle os impostos aos homes e mulleres deste país. Ides a pagar a auga o 140% máis cara. E as traídas veciñales, que nunca habían pagado a auga, a partir de ahora, os primeiros que van a pagala e a precios que non vai haber quen poda con eles. Que nos está pasando en Galicia, Enrique? E eu non quero ocupar máis espacio porque o protagonismo é da política local. Pero a política local é un país faise concello a concello. E a ti che toca representar unha capacidade para defender un modelo de país no teu concello e a nós nos toca no Parlamento defender unha Galicia distinta da que nos están dando. Cando un chega a ser presidente de Galicia, non o poñen aí para que se pelee co presidente de España. Hai que respetar
ao presidente da Xunta de Galicia, que o elixiron os galegos, e hai que respetar ao presidente da Xunta de España, do Goberno de España, que o elixiron os españoles. Temos que facer políticas de complicidade. Temos que traballar todos para sacar adiante o sistema financiero, mellorar o gasto sanitario, mellorar a educación. Pero este goberno se dedicou permanentemente a recortar os dereitos dos homes e mulleres deste país. Eu non quero estenderme máis, pero permitidme porque o teño que dicir. Non é normal, hai crisis, sí, pero que non podemos recortarlle son as becas a mitad aos nosos estudiantes. O que non podemos ir anunciando que recortamos comedores escolares. O que non podemos é sacar 600 profesores ao ano para que baixe a calidad do ensino. O que non podemos é un hospital como o de Vigo, que nós íbamos a licitar co informe de intervención en 370 millóns de euros, que este xente licite en 1.260 millóns de euros. E que yo den por 25 anos a unha empresa privada que vai a conseguir que todo o sur de Galicia, durante os próximos 25 anos, vai ter que ir a un hospital privado. Habrá cousas que habrá que facer con iniciativa privada, seguro. Unha carretera, un porto, un aeroporto. Pero para os socialistas hai tres cousas que teñen que ser públicas, universales e gratuitas. A sanidade, a educación e a dependencia. E aí non vamos a darlle ningún marxen a nadie, porque aí sí que nos xogamos os dereitos básicos fundamentales e a política que nos fai iguales a uns con outros. Temos máis de 60.000 xóvenes sin empleo. Estamos alcanzando a cifra récord que nunca chegou a ela. Pero o problema non é que haya un incremento de políticas de paro, de situación de paro. O problema é que este goberno non é capaz de poñer en riba da mesa ningún tipo de solución. Enrique, compañeiras e compañeiros de TUI, necesitamos traballar pegados ca xente. A política local é a política de proximidade. Dicen despectivamente, eu fun 11 anos alcalde, é a política das cousas pequenas, pero é que as cousas pequenas son as cousas de todos os días. A política de facer guarderías, de facer centros de día, de fomentar a loita contra o fracaso escolar, de facer políticas de conciliación da vida familiar e laboral, de crear espacios de oportunidades para o desarrollo económico de un concello como Tui, de que o que hai sexa de todos e para todos. Non se pode facer un plan general a medida dos intereses dos que teñen determinados solares. Hai que facer un plan general que genere un espacio para vivir, unha ciudad, unha vila, donde os espacios verdes, as oportunidades sexan para uns e para outros. Eu creo que detrás dunha política municipal que vas a plantexar, o que temos que ver de verdad é unha política de oportunidades para a xente. Aos socialistas nos gusta traballar para darlle oportunidades a todo o mundo. Aos socialistas nos gusta crear un campo de traballo donde non haxa diferencias. E eu creo que esa é a oportunidade que vamos a poñer encima da mesa. Os resultados como están? Evidentemente, en este momento non estamos nunha posición de forza. Pero conocéndote, Enrique, conocendo o equipo que vamos a facer, traballando todos os días, estando porta por porta, escoitando e dándolle solucións, eu estou completamente convencido de que temos un proxecto que é moito máis potente, máis competitivo que o que van plantexar eles. Detrás de Enrique, detrás de ti, das compañeras e compañeiros, non está algo desconocido. Estamos 1.300 concelleiros e concelleiras espallados por toda Galicia. Máis de 100 alcaldes, 80 diputados provinciales, autonómicos, nacionales, senadores e europeos. Compañeiros ministros, un goberno de España, diputacións, as grandes ciudades. O municipalismo é a forza do socialismo galego. E vai a ser máis forza, porque inda que moitos queiran facer destas eleccións unhas primarias, as galegas e os galegos saben o que nos xogamos. Xogámonos o día a día en cada elección municipal. Por eso que, dándoche a ti, Enrique, en nombre de todos os socialistas galegos, un abrazo, ao mesmo tempo que vos damos é forza. Forza para que sepades que nos momentos duros e nos momentos vos ides a ter detrás de vos sempre a un partido comprometido ca sociedade galega que quere ganar para transformar este país, que non lle ten ningún medo ao futuro e que todos eses contos de este non hai que nos mova vimos concello a concello como cando nos xuntamos, nos organizamos,
traballamos moito e somos capaces de contratar que a xente nos levamos a grata sorpresa de que ao final a xente nos apoia, nos vota e cree en nós. Compañeiras e compañeiros, veciños e veciñas de Tui, moitísimas gracias. Nós sempre estaremos traballando para transformar este país, para dar oportunidades, para facer un país de todos, para loitar contra o caciquismo e, sobre todo, para poñer como oferta política para os ciudadanos xente como o vosso compañeiro, como Enrique. Moitísimas gracias, Enrique.